Boas tardes a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión do pleno, a sesión ordinaria do pleno da Corporación do 22 de febreiro de 2019. O primeiro punto na orden do día é a aprobación se procede do borrador de acta correspondente á sesión celebrada o 25 de xaneiro de 2019. Hai algunha cuestión con respecto á acta? Partido Popular, Partido Socialista. Queda aprobada por unanimidade entonces a acta. O segundo punto, resolucións adoptadas pola Alcaldía dentro da última sesión, dar conta, como sempre, de que están a disposición en Secretaría. Quería facer unha proposta ahora para o terceiro e cuarto punto, que é tratalos conjuntamente e que votemos de forma separada, porque ao final o debate vai a ser similar para as dúas forzas, ou están falando da mesma cuestión. Sí, me parece, sí. Vale. Bueno, como se explicou, unha comisión de Facenda celebrada o martes esta mesma semana, o Concello de Allariz ten suscrito as dúas pólizas de crédito, na actualidade as dúas pólizas de crédito con a banca por importe de 290.000 euros unha e 270.000 euros a outra. Estas pólizas de crédito están amortizándose a razón de 120.000 euros o ano en total, as dúas pólizas. E, por lo tanto, ahora, como en anualidades anteriores, corresponde facer a renovación por estos importes e co compromiso que quedou xa expresado na aprobación dos orzamentos do Concello de seguir procedendo a esa amortización anual de 120.000 euros como se ven facendo en estos últimos años. Para eso, para facelo, presentamos invitacións a 4 entidades bancarias, en concreto a Sabadell, a Banca, la Caixa e Banco Pastor, para que presentaran as súas ofertas. Presentaron finalmente proposta o Banco Sabadell, a Banca e la Caixa, e o Banco Pastor, por unha cuestión interna deles de plazos, non foi posible que pudera presentar a proposta. Das propostas presentadas, a máis favorable, se viu tamén na Comisión de Facenda, a proposta máis favorable a presentada polo Banco Sabadell, que ofrece un Euribor a 3 meses máis 0,44, a Banca Euribor 3 meses máis 0,64 e la Caixa Euribor 3 meses máis 0,66. E, por lo tanto, a opción máis ventaxosa para o Concello é a do Banco Sabadell, no que ten que ver con esta póliza de 290.000 euros e o que suporía un coste total anual para o Concello de 1.372,80 euros. E, por lo tanto, a nosa proposta aí, como adiantamos xa na Comisión de Facenda, sería renovar a póliza de 290.000 euros, en este caso, en lugar de con a Banca, co Banco Sabadell, como dicía, por importe de esos 290.000 euros e con esas condicións de Euribor 3 meses máis 0,44. No que ten que ver coa póliza de 270.000 euros, a opción máis ventaxosa neste caso é a da Banca, con 0,64 e da Caixa con 0,66, xa que o Banco Sabadell optou por presentar solo en unha das pólizas e non nas dúas. E, por tanto, a nosa proposta é a de suscribir e renovar esta póliza con a Banca, como decía, por importe de 270.000 euros, o que suporá un coste anual para o Concello de 3.386,40 euros. Esta é a proposta que traemos ao pleno e, por lo tanto, a que vai apoiar o Grupo de Goberno, partidos municipais, Grupo Popular. Por a nosa banda, se anticipamos que vamos a votar en contra de formalización destas dúas novas operacións de tesorería, que, como xa temos falado en outras ocasións, ustedes saben, reiteramos, simplemente son renovacións encubertas que se veñen repetindo ano tras ano. É certo que os indicadores todavía nos permiten, pero estamos por baixo do 30% para poder pedir estas operacións de tesorería, pero tamén é certo, e recordamos que tal como están concebidas, son para necesidades transitorias de tesorería. E o problema da transitoriedade da deuda en Allariz que se está facendo endémica. Llevamos sin poder cancelar as pólizas de crédito que ano a ano vemos como se van renovando,
desde polo menos o ano 2009 que empezamos ca dinámica de pedir, cancelar e pedir outras. Por eso mismo, por este mismo que estou comentando, e por que nós, todos os plenos, nos que temos falado das operacións de tesorería, decimos que son operacións a largo e encubertas. Porque as operacións de tesorería hai que pedirlas e cancelarlas. Son para unhas situacións concretas que nos están dando. E esperemos que non nos suceda como ano pasado, que un mes despois de renovar estas operacións, pedimos outra que se tuvo que cancelar para, esa é a única que se cumpliu con unha condición extraordinaria e que se cancelou antes de xulio do ano pasado. Entón, por estas razóns e por algo que nos defendemos, como sempre, por coherencia, vamos a votar en contra desta formalización destas políticas. Por parte do Grupo Socialista. Boas tardes a todas e a todos. No Grupo Municipal Socialista insistimos en que a gran lousa que pesa sobre o Concello e a débeda municipal. Cada ano asistimos a operacións de crédito a curto plazo. No 2016, 775.000 euros. No 2017, 675.000. En 2018, 560.000. O 23 de novembro de 2018 aprobáronse os orzamentos do exercicio 2019, fará mañá 3 meses. Daquelas, a débeda municipal ascendía a 3.798.398,60 euros. Hoxe, a ratio de endebedamento en relación ca liquidación de 2018 está nun 72,58%. A débeda é de 3.861.398,60 euros. E como cada ano por estas datas, é preciso pedir un crédito por importe de 560.000 euros. Resulta difícil de entender e de explicar á veciñanza este tipo de enxeñería financiera. As cifras de endebedamento empezan a ser alarmantes. Hai tensión na tesorería municipal. Temos que acudir á banca para pagar a proveedores, nóminas de persoal, gasto corrente. Unha débeda galopante que non minora. Isto lastra as posibilidades de afrontar con medios propios moitos proxectos e iniciativas que precisa o Concello Alaricano. Estamos hipotecados e con serias dificultades para ir tirando. Andamos no fío da navalla e con moitos boletos para ser intervidos por outras administracións. Por todo isto, a nosa votación será abstención. Ben, eu só un par de puntualizacións. Eu creo que sin algo se ten destacado o Concello de Allariz, non porque digamos non, sino porque as propias entidades financieras así o corroboran, e que temos cumprido todos e cada un dos acordos que temos suscrito con eles e, por lo tanto, todas as amortizacións que se están facendo cada ano, como dicía, por importe de 120.000 euros, estánse facendo puntualmente. Así mesmo tamén o que ten que ver ca débeda a longo plazo, o Concello ten pagado tamén escrupulosamente en tempo e forma, e, por tanto, nos plazos oportunos, e tamén as operacións que temos cas diferentes entidades financieras, e, por tanto, non existe ahora mismo en ninguna entidade financiera ninguna débeda do Concello no que ten que ver ni cas pólizas de crédito ni ca deuda a longo prazo. É verdad que o Concello de Allariz recorriu a préstamos bancarios para acometer boa parte da infraestructura que ten no propio Concello, e é verdad que temos explicado máis dunha ocasión que tamén o fixo así porque é moi difícil acometer determinadas obras que teñen unha envergadura importante fraccionadamente, porque estaríamos un número de anualidades moi importante desenvolvendo unha obra e, por tanto, aí, por un exemplo, cidade deportiva, outro tipo de infraestructuras que necesitan facerse de conxunto e, por tanto, recurrir en este caso a financiación allea. E por iso é verdad que para esta dotación de infraestructuras o Concello de Allariz ten recurrido ás entidades financieras para facelo. E é verdad, como estaba dicindo, e se pode corroborar das contas municipais e dos datos que aportan as propias entidades financieras, que hasta ahora temos sido capaces de pagar rigurosamente esas débedas que o Concello ten contraído cas entidades financieras. É verdad que poderíamos facer unha cancelación das pólizas de crédito, tanto da de 290 como a de 270, sin embargo, nos firmemente consideramos e queremos que estaríamos facendo unha operación que iría en contra dos intereses do Concello. En contra dos intereses do Concello porque suporía que para parte da actividade que o Concello vai a desenvolver durante este ano, durante este presente exercicio, pois quedaría hipotecada moita desa actividade porque estaríamos destinando €500.000
por falar de números redondos, a cancelación de pólizas de crédito, cando en realidad o coste que teñen para o Concello é de 1.372,80 euros, como decía, unha das pólizas, e a outra das pólizas 3.386 euros, e por tanto, con un coste tan baixo como teñen estas pólizas, que irnos a unha amortización desto que suporía pois ir en detrimento da outra actividade que pode desenvolver o Concello, nos parecería que dista moito de ir a favor dos intereses que defende este grupo de goberno e dos intereses en xeral de Allariz. Por tanto, nos defendemos seguir facendo esa amortización pactada que temos, tanto co compromiso que temos en este pleno como cas entidades financieras, e seguir facendo esa amortización de 120.000 euros anuais, porque, como decía, o coste que teñen agora actualmente estas pólizas para o Concello é realmente baixo. Non vou a repetir esas cifras ahora outra vez por terceira vez, e, por lo tanto, nos vamos a apoiar a renovación destas operacións, que suporá na práctica a cancelación das operacións que temos na actualidade e a sustitución destas duas operacións por esta cantidade xa e non por a cantidade coa que se renovara o ano anterior, porque xa se ten feita a amortización que estaba pactada para o exercicio 2019. Non sei se hai alguna cuestión máis respecto a isto. Mesmo das súas intervencións se desprende o que nos vimos destacando. O sea, temos que recoñecer que necesitamos en torno a estes 500.000 euros para poder acometer todas as actividades e de negociación que se fai en Allariz. E eu me pregunto como vamos a facer no momento que no 2021 se termine o período de carencia que temos cos créditos a longo plazo que se pediron para o plan de pago a proveedores, e como vamos a facer en ese momento, porque o que está claro é que as tensións na tesorería municipal existen e son palpables, e que vostedes non son capaces en ningún momento de allear esta situación económica e poñerlle freno e solución. É dicir, vostedes están hipotecando o Concello ano tras ano a unha situación insostenible e que en distintos informes, ademais, temos visto como se nos advirte que en 2021 a cuestión se vai a complicar no momento que teníamos que empezar a pagar, a devolver o capital deses préstamos, que llevou tamén a rebatir que cando vostede dice que acudimos a deuda para facer as grandes infraestructuras que se fixeron en Allariz, lle quero recordar que a grande parte de todas esas infraestructuras foron subvencionadas por outras administracións, e especialmente os dous préstamos grandes que temos, o de 2.264.057,70 euros e o de 1.438.870,72, non foron para inversións, porque foron para pagos de facturas de proveedores que estaban atrasadas. E foi un recalco o Real Decreto 4/2012 e 8/2013 que se sacaron co goberno de Mariano Rajoy precisamente para poder pagar aos proveedores. Estamos falando de pequenas e medianas empresas e particulares, empresas particulares as que se deberían cartos, non estamos falando de inversión. Podía referirse vostede a inversión o de 1.200.000 euros que se suscribira co gallo do Allariz 2020, cando se había sacado vostedes aquel proxecto, que, bueno, dera moito debate naquele momento que non vou a repetir agora, pero lle recordo que é un tema que seguramente a vostede lle preocupa tanto como a nos, seguramente lle terá dado moitas voltas a como solventar esta situación, pero vostede sabe que antes ou despois esta situación nos vai a levar a unha situación de crise emerxente, porque está aí, o 2021 está aí, estamos en 2019, e sabe perfectamente que nese momento a situación vai nos a cambiar e a afogar extraordinariamente. Do Partido Socialista. Bueno, eu só un apunte para rematar xa o debate. Eu o que dixen é que non é ventaxoso para o Concello de Allariz proceder á amortización destas pólizas, porque o coste que teñen, eu creo que parece evidente e desde deduce deles que non sería ventaxoso facer unha operación dese estilo co coste que ten. As obras do Concello, moitas das infraestructuras que fixo o Concello en algunos momentos efectivamente foron cofinanciadas, só faltaría que non foran cofinanciadas, pero iso non significa que o Concello de Allariz tuvera que facer unha aportación importante, e por desgracia en moitas delas ni siquiera ter a posibilidade desa cofinanciación, porque non se ten destacado tampouco ni a Xunta ni a Diputación por facer un reparto de fondos minimamente obxectivo cos aqueles concellos cos que non mantén un goberno similar.
E eu, no que ten que ver con respecto a esa crisis emerxente do Concello, eu creo que nós temos manifestado moitas veces que o Concello, este grupo de goberno, ten unha preocupación importante por a débeda municipal, e por eso, no seu día, nos decidimos facer unha amortización que pactamos, que falamos, non só cos grupos da oposición, senón as entidades financieras, e que nos levou a reducir de forma importante a débeda municipal en estos anos. É dicir, sin ir máis longe, agora estamos por debaixo do 75% cando estamos no 110%. Eso significa que fomos amortizando a débeda e, por tanto, o Concello de Allariz non só non está incrementando a débeda que ten coas entidades financieras, sino que estamos reducindo de forma importante esa débeda e que, por tanto, nos estamos convencidos de que, aínda que efectivamente no 2021 tenemos que acometer o pago dese capital, tamén é verdad que no 2022 remata tamén outro dos préstamos. Quero dicir que nos facemos as contas e as operacións dando por feito que efectivamente hai operacións que van a estar vivas e outras que tamén van a deixar de estar, non? E que, por tanto, que temos que ser prudentes e que temos que ser equilibrados para poder asumir os pagos das nosas débedas. E eu espero que, igual que outras antecesoras no seu posto de portavoz do Partido Popular vaticinaron xa hai máis de 15 anos que o Concello de Allariz estaba en quebra técnica e aquí sigue o Concello de Allariz, pois que ese vaticinio efectivamente non se cumple, que podamos ser o suficientemente prudentes, o suficientemente responsables para que isto non suceda. Nos, desde logo, en esa línea vamos a seguir traballando, vamos a seguir, temos toda a intención de cumplir os compromisos que adquirimos este ano da amortización e que explicamos tanto nas comisións como nas juntas de portavoces como no pleno municipal que se celebrou a este efecto, e, por lo tanto, como decía, nos vamos a votar a favor desta renovación de pólizas, sendo conscientes de que efectivamente temos que facer esa amortización e non debemos incrementar a débeda municipal con entidades financieras. Para votarlo debemos votar por separado os puntos e, por lo tanto, vamos a proceder entonces á votación do punto número 3, que ten que ver que a aprobación se procede da formalización dunha operación de tesourería por importe de 270.000 euros. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, os votos en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Procedemos ahora a votación do punto número 4, que ten que ver, como falamos en este debate, que a aprobación se procede da formalización dunha operación de tesourería por importe de 290.000 euros. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Como no punto anterior, apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular, os votos do Partido do BNG, os votos en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. O punto número 5 son as mocións xa, e, por lo tanto, temos aquí unha cuestión que se presentou a última hora, que por trámite de urxencia, unha moción por parte do Partido Socialista con motivo do 8 de marzo, non estaba presentada con anterioridade, acaba de presentarse ahora a entrada do pleno, e, por tanto, o que vamos a proceder é a dar a palabra para defender a oportunidade ou non de admitir a trámite a ausencia da moción. Procederemos á votación e, se aprobado, entonces procederemos a incluirá tamén para o debate das mocións. A motivación de urxencia simplemente porque estamos a 8 días de unha fecha sinalada, que é o 8 de marzo. Sí que é certo que, pudimos haber presentado antes, igual que fixeron outros grupos municipais, pero por imposibilidades laborais foi imposible. No Código de Réxime Local, no artículo 91.4, tamén di que nas sesións ordinarias, concluído o examen de los asuntos incluídos en el orden del día y antes de pasar al turno de ruegas y preguntas, el presidente preguntará si algún grupo político desea someter a la consideración del Pleno, por razones de urgencia, algún asunto no comprendido en el orden del día que acompañaba la convocatoria y que no tenga cabida en el punto de ruegas y preguntas. Si así fuere, el portavoz del grupo proponente justificará la urgencia de la moción y el Pleno votará acto seguido sobre la procedencia de su debate. Si el resultado de la votación fuera positivo, se seguirá el procedimiento previsto en el artículo 93 y siguientes de este reglamento. Por parte do Grupo Municipal do BNG, a cuestión que temos que expresarnos e que, ainda que vamos a votar a favor de que se admita o trámite de urxencia, sí que é verdad que non vamos a ser nós que votemos en contra de que se poda facer o debate, pero isto non é unha cuestión de unha urxencia que pudera surgir, sino que é unha data que se coñece con anterioridade, con previsión. Sabemos que o 8 de marzo
o día que se celebra o Día Internacional da Muller, e que, por lo tanto, pode existir esa previsión. Non estamos falando ante un suposto que se pudera dar estes días ou desde a convocatoria do pleno hasta hoxe, que, por lo tanto, houbera necesidade de facer este trámite. Como decía, nos vamos a votar a favor para que non quede ninguna das mocións fora, pero tamén sí que é verdad que, podemos recordar que fechas como estas, que xa se coñecen, que sería mellor non utilizar mecanismos como os trámites de urxencia. Pero, o noso voto en todo caso será a favor. Por parte do Grupo Popular, evidentemente es el mismo argumento, o sea, estamos hablando de una moción de una fecha muy señalada que todos los grupos conocemos, que se repite año tras año, que tampoco nosotros vamos a privar de la palabra a ninguno de los grupos, pero bueno, en fin, que no nos parece de recibo, porque ahora mismo tampoco conocemos el texto de la moción que se presenta, no sabemos qué se va a proponer, pero bueno, en fin. Pero es que si no ha dado tiempo, no ha dado tiempo, o sea, todos tenemos preparados los asuntos antes del pleno, o sea, si se presenta justo a la hora de entrar en el pleno, es imposible que conozcamos el texto que se va, con lo cual no hay posibilidad ni de transacciones, ni de nada, y es ir a ciegas. Entonces, bueno, nosotros nos vamos a abstener porque pensamos que, desde luego, sí hay derecho a presentar los asuntos por urgencia, es un derecho que está recogido, pero, hombre, entendemos también que es un tema que todos sabemos que el día 8 de marzo es dentro de prácticamente 10 días. Quero facer unha puntualización. Eu estou no Partido Socialista Obrero Español, son obrera e traballo máis de 8 horas ao día. É a primeira vez en unha legislatura de 4 anos que presento unha moción por trámite de urxencia. Non vai pasar nada se non aceptan o debate, tampouco me pasa absolutamente nada. Estou justificando a urgencia en que, por motivos laborais, foi imposible. E insisto, é a primeira vez que nunha legislatura de 4 anos presento unha moción por trámite de urxencia. Se dentro do Partido Popular teñen moito problema en apoiar o debate, non hai problema. Por a nosa parte, nos vamos a votar a favor do trámite de urxencia. Eu, por si pode axudar para que haxa un poquinho máis de marxa, nos podríamos existir de presentarnos inicialmente. A nosa proposta iba a ser facer que cada grupo fixera a defensa da súa moción para agilizar tamén o debate, que, por tanto, despois, en todo caso, tuviéramos posibilidades ou non de transaccionar as propostas. Nós estaríamos, se todo está de acordo, en disposición de que fora o Partido Socialista o que expuxera a moción en primeiro lugar, para que haxa un pouco máis de marxen de tempo, porque a nosa xa se conoce que foi enviada, que hubiera un poquinho máis de marxen de tempo, por si se que nós tamén a viramos así, así a última hora, e que, por lo tanto, en lugar de empezar por a orden que é do grupo mayoritario, que sería a moción do BNG, que empezáramos por a do Partido Socialista, para que haxese máis de marxen, ou como está estipulado, que facemos no mismo orden, como, non sei. Sí, pero así vamos a votar votamos xa, vale? Votos a favor de aceptar un trámite de urxencia e inclusión, orden do día. Votos en contra, abstencións, se aprobase. Cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e do Partido Socialista. Para ordenar o debate agora, como decía, a nosa proposta é que se faga a presentación das 3 mocións e que despois vemos a posibilidade ou non de que se poda transaccionar as diferentes mocións en función da proposta que poda facer non hai problema porque se empece entonces, se non hai ningún inconvite por parte do Partido Popular, de que en este caso se non hai ningún inconvite, digo, por parte do Partido Popular, e que en este caso empece o turno de defensa das mocións por parte do Partido Socialista para que haxa un poquinho máis de marxe, iniciaríamos así. Os Partido Socialista. No Día Internacional das Mulleres, 8 de marzo, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Galiz aposta firmemente pola defensa dos dereitos, a liberdade e a seguridade das mulleres. Sabemos que as políticas públicas de igualdade son un instrumento para mellorar non só as vidas das mulleres, senón de toda a cidadanía, porque cando avanzan as mulleres, avanza a sociedade e a democracia. O PSOE está comprometido co cambio social que impulsa o feminismo. Non poderá haber verdadeira transformación se non se conta de maneira esencial coas mulleres, coa súa participación e contribución. Por iso, e coa igualdade como aliciente, abanderamos xunto ao movimento feminista todas as conquistas para as mulleres en España. O 8 de marzo de 2018 supuxo un fito histórico no noso país. As mulleres, acompañadas de moitos homes, alzaron a súa voz contra o machismo imperante, demostraron a súa forza sen posibilidade de volta atrás.
Dende o pasado mes de xuño contamos cun goberno que, recollendo ese espírito do 8M, sitúa a igualdade como un asunto transversal na xenda política. Un goberno que a defende, afianzando os avances logrados fronte a aqueles posicionamentos políticos que pretenden eliminalos. E reafírmase na necesidade de seguir desenvolvendo políticas feministas dende todos os ministerios, porque as mulleres son discriminadas en todos os ámbitos. Entre eles, é no laboral onde se produce unha das maiores desigualdades que viven as mulleres. Sen independencia económica non hai liberdade posible para loitar contra a brecha salarial, a precariedade e a discriminación no acceso ao emprego e a promoción profesional. O Goberno impulsou unha proposición de lei de igualdade laboral do PSOE que contribuirá a erradicar. Na desigualdade entre sexos está a raíz da violencia de xénero que no noso país acabou coa vida de 984 mulleres dende 2003, cando se comezan a contabilizar os asasinatos machistas. Para acabar con elas son necesarios instrumentos específicos, como a Lei de Violencia de Xénero, que foi pioneira en Europa. Tentar confundila coa doméstica e devolvela ao espacio privado, invisibilizando o seu carácter machista, en lugar de considerar a protección das mulleres e os seus fillos e fillas un asunto de toda a sociedade. Para o Goberno, a violencia de xénero é o principal problema do noso país. Por iso, a posta en marcha do Pacto contra a Violencia de Xénero foi unha prioridade que se plasmou no Real Decreto Lei de Medidas Urxentes, aprobado o 3 de agosto, que incluiu importantes melloras respecto da situación das vítimas e os seus fillos e fillas. As mulleres sofren outras violencias polo feito de ser mulleres, como a sexual, cuxa tipificación na normativa española está a revisar o Ministerio de Xustiza, co obxectivo de establecerse en bases se unha muller non di sí, todo o demais é non. Ademais, impulsouse unha lei para a formación en perspectiva de xénero dos operadores xurídicos. A prostitución e a explotación sexual tamén son violencia machista, que cosifica e mercantiliza as mulleres. No noso país, as cifras son terribles. O Goberno, lonxe de manterse indiferente, traballa nunha lei que aborde de maneira integral, seguindo o modelo abolicionista de países como Suecia. As mulleres teñen que elegir a súa maternidade libremente, por iso non permitiremos que se poña en risco o dereito ao aborto, e por iso o Goberno devolveu a todas as mulleres o acceso á reproducción asistida independentemente da súa orientación sexual ou do seu estado civil. O Partido Socialista rexeita a xestación por sustitución, eufemismo de ventres de aluguer, porque socava os dereitos das mulleres, en especial das máis vulnerables, mercantilizando os seus corpos e as súas funcións reproductivas. O Goberno perseguirá as axencias que ofrecen cada ano por cento de familias españolas esta práctica a propósito de que está prohibida no noso país. Avanzar cara a igualdade é unha responsabilidade que nos interpela individualmente e como sociedade, e que tamén obriga a todas as administracións, dende a estatal até a local. Unha das primeiras medidas adoptadas polo Goberno foi precisamente devolver as competencias en materias de igualdade aos concellos, os máis próximos á cidadanía, e duplicar a súa partida orzamentaria vinculada ao Pacto de Estado. O Partido Socialista apoia a iniciativa de folga e paros propostos polo movimento feminista e os dous sindicatos maioritarios, UGT e Comisións, para o día 8 de marzo, e insta aos demais grupos municipais e as traballadoras a sumarse a esta medida de concienciación e reivindicación ante a situación de desigualdade que viven as mulleres neste país. Porque a pesar das conquistas, aínda persisten discriminacións que impiden ás mulleres participar en igualdade de condicións en todos os ámbitos da sociedade. Dende o Grupo Municipal Socialista, instamos aos demais grupos municipais do Concello de Allariz a aprobación polo Pleno dos seguintes acordos. Primeiro, todos os grupos municipais sumámonos a iniciativa do movimento feminista e os sindicatos maioritarios UGT e Comisións da convocatoria de folga e paros no día 8 de marzo e animamos os e as traballadoras a sumarse a eles como unha medida de concienciación e reivindicación sobre a necesidade de que as mulleres, como lle corresponde, participen en igualdade de todos os espazos da sociedade. Segundo, o Pleno do Concello de Allariz solicita aos grupos parlamentarios representados no Congreso dos Deputados e a aprobación dunha lei de igualdade laboral, así como dar traslado deste acordo ou aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados. Terceiro, todos os grupos municipais comprometemos a traballar polo avance da sociedade cara a igualdade de xénero, rexeitando calquera retroceso en dereitos e liberdades para as mulleres. Cuarto, todos os grupos municipais instan a elaboración e presentación para a súa aprobación dun plan de igualdade específico para os traballadores e traballadoras do Concello, no que figuren as diferentes medidas a adoptar para eliminar calquera discriminación de xénero e contemple as medidas que se consideren a obxeto de facilitar a conciliación da vida laboral. Por parte do Grupo Municipal de Venega, presentada a moción a Concelleira de Benestar Social e de Igualdade, Maribel Pérez.
Boa tarde. O pasado 8 de marzo de 2018 tuvo lugar unha movilización de mulleres sen precedentes, secundando unha convocatoria internacional de paros e movilizacións. O objetivo fundamental era denunciar a visión de desigualdade manifestada en múltiples aspectos, desde a fenda salarial e os problemas laborais das mulleres con maior temporalidade, xornadas parciais e precariedade. A falsa conciliación sen servicios públicos que asuman os traballos de cuidados que continúan a recaer de maneira moi mayoritaria das mulleres e que, por tanto, ven minguadas as posibilidades de desenvolvemento profesional ou tamén a situación de violencia que padecen as mulleres tanto por acoso, violacións e abusos como pola cantidade de feminicidios que se continúan a producir. A altísima participación tuvo repercusión en todas as cidades e moitas vilas galegas e dá conta de que as mulleres estamos fartas de aturar esta situación de desigualdade e violencia e que somos conscientes do retroceso enorme que estamos a padecer en xeral e, no caso galego, en particular, nomeadamente con índices que inciden nunha dupla discriminación, como mulleres e como galegas. A dereita dedicouse a desacreditar e criminalizar a convocatoria, mais aínda compre recordar o desafortunado papel da Xunta de Galiza que acarrea varias sentenzas por mor do seu intento de obstaculizar o dereito á folga. Así, se ben a administración galega debera ter sido exemplar canto ao respeto dos dereitos laborais de folga, tivemos varios exemplos de que non forase. Maila mudar o Partido Popular de discurso inmediatamente despois do 8 de marzo de 2018, confirmouse que non hai unha vontade de cambio político real, como que precisamos as mulleres galegas para eliminar ou reducir a preeminencia do patriarcado. Un patriarcado cuxo agravamento está directamente relacionado coas políticas que a dereita leva executando dende hai anos, e no caso galego tamén con unha falta de capacidade de decisión política que nos limita. Continúan vixentes os motivos que levaron a milleiros de galegas ás rúas hai un ano, e máis. Engándense unhos novos. Vivimos neste momento unha ofensiva reaccionaria e patriarcal impulsada pola dereita que ten outras ameazas que ten, entre outras ameazas, o intento de cuestionar a violencia machista, retrotraela ao ámbito do fogar e romper os consensos aos que se tiña chegado cando nin sequera se cumpre co marco legal. Unha ofensiva que tamén afecta aos nosos corpos e as decisións sobre eles, impulsando os ventres de aluguer ou o recorte en dereitos reproductivos e sexuais como política de fomento de natalidade, situando as mulleres como mercadoría e como obxecto. Porén, o feminismo galego non vai permitir ningún só paso atrás e desde o BNG chamamos a saudar e sumar a prol das súas iniciativas. Hoxe, o movimento feminista galego, desde o espacio colectivo Galegas 8M, traballa no impulso dunha manifestación nacional o vindeiro 3 de marzo en Lugo e nas movilizacións do propio 8 de marzo. Data na que existe xa a convocatoria de folga xeral de mulleres de 24 horas registrada polo Sindicato Mayoritario de Galiza, a Confederación Intersindical Galega. A ofensiva patriarcal do momento exixe unha resposta moi importante. É innegable que despois dunha época de expansión dos dereitos das mulleres e do avance da igualdade, estamos a vivir unha forte ofensiva patriarcal de grande complexidade. Aí están, por exemplo, as barreiras de aluguer, a custodia compartida e imposta, ou a restricción do dereito ao aborto nun contexto no que, mentre a violencia machista continúa asesinando mulleres, o tan aplaudido Pacto de Estado non trouxo un impulso de mudanzas legislativas e de compromisos orzamentarios suficientes, nin tampouco o goberno galego é permeable a comprometerse con saltos cualitativos que supoñan cumprir e desenvolver o sinalado na aínda hoxe pioneira Lei Galega do 2007. Esta nova folga feminista do 8 de marzo debe de ser unha resposta contundente. As mulleres galegas
non permitiremos un só paso atrás e exiximos máis para un presente e un futuro de feminismo e liberdade. Por iso, o Grupo Municipal do Benegar solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo: manifestar o seu recoñecemento e apoio a Galegas 8M e a convocatoria da manifestación nacional do día 3 de marzo e de folga de mulleres do 8 de marzo de 2019. Así, como manifestar a desaprobación da Xunta de Galiza por ter actuado de forma incorrecta vulnerando o dereito fundamental de folga diante do pasado 8 de marzo de 2018 e non ter impulsado unha rectificación das súas políticas que contribúen á permanencia da desigualdade. Así mesmo, esta corporación manifesta o seu compromiso contra as ameazas de retrocesos en materia de dereitos, de forma especial canto a violencia machista, o dereito ao aborto e a permisibilidade ou legalización dos ventres de aluguer. Gracias. Por parte do Grupo Popular, a defensa da moción. A incorporación das mulleres ao mercado laboral, a permanencia no emprego e nas condicións de traballo ainda están hoxe lexos de producirse en condicións de igualdade. As estadísticas seguen a revelar que hai realidade desigual nas retribucións salariais, na promoción profesional, no acceso a sectores de ámbitos ainda fortemente masculinizados, así como tamén a presenza nas esferas de decisión. A este escenario contribúe certamente a persistencia dos estereotipos de xénero. De aí que sexa preciso traballar en favor dun cambio cultural e de valores que modifique as actitudes e os roles que sustentan a desigualdade de xénero. Un dos grandes retos para os vindeiros anos é a conciliación da vida persoal, familiar e laboral e a corresponsabilidade no ámbito doméstico e familiar. A desigualdade repartición das responsabilidades familiares e das tarefas do fogar constitúe un dos principais obstáculos para que a participación, a permanencia e a promoción das mulleres na esfera laboral se produza de forma plena. A conciliación e a xestión de traballos e de tempos é un problema que debe ser resolto tanto por homes como por mulleres e debe ser facilitado e impulsado polas distintas administracións. As empresas introducen de xeito voluntario no seu ordenamento interno cada vez en maior medida plans de igualdade con apartados específicos dedicados ás medidas de conciliación. As medidas tanto de conciliación como de racionalización horaria teñen sin dúbida efectos moi positivos sobre a calidade do emprego e benestar social. Está demostrado que as políticas de igualdade, e nomeadamente as medidas de conciliación, poden ser un importante alento ás políticas demográficas. Sen conciliación e sen corresponsabilidade non hai posibilidades de desenvolver políticas demográficas sustentables e realistas. Ademais, é fundamental seguir apoiando o liderado femenino e a presenza das mulleres en todas as esferas da sociedade, incluindo os postos de decisión e influencia, a vez que compre seguir traballando para derrubar os obstáculos que dificultan a incorporación en condicións de igualdade e a promoción profesional das mulleres en ámbitos como a ciencia, a cultura ou o mundo do deporte. Por último, non se pode esquecer que a manifestación máis cruel e inhumana da desigualdade existente entre mulleres e homes no mundo é a violencia de xénero. A eliminación da violencia contra as mulleres é un reto de toda a sociedade, unha tarefa conxunta que require unha actuación unitaria e a máxima coordinación, colaboración e cooperación. A execrable lacra que presentan todas as formas de violencia contra as mulleres teñen que centrar todos os esforzos das distintas administracións. Así o exixe a sociedade no seu conxunto, xa que nesta materia só se conseguen avances se hai un compromiso integral de todos os ámbitos para seguir impulsando na axenda como un asunto prioritario a loita contra todas as formas de violencia cara as mulleres. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Popular do Concello de Allariz solicita ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a aprobación da Lei de Igualdade Salarial para rematar coa fenda salarial de xénero entre homes e mulleres neste ano 2019. A aprobación da Lei de Conciliación e Corresponsabilidade, a aprobación da Lei de Conciliación e Corresponsabilidade, onde se teña en conta a racionalización horaria e favorece a compatibilidade do traballo coa vida personal e familiar neste ano 2019. Terceiro, a aplicación e o cumprimento de todas as medidas incluídas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero, cuxa competencia sexa estatal e con especial consideración aos cambios legislativos aprobados e recollidos no Pacto. E insta tamén a Xunta de Galicia, primeiro, a fomentar, en colaboración coas entidades locais, dunha banda medidas e programas de conciliación e corresponsabilidade nos que se incorporen a perspectiva de xénero para fomentar a igualdade entre mulleres e homes nos nenos e nenas participantes nestas actuacións, e doutra, impulsar os bancos de tempo coa finalidade de facilitarles ás persoas, especialmente aquelas que residan nun concello rural, a conciliación da súa vida persoal, familiar e laboral a través dun sistema articulado de intercambio destinado a suministrar servizos
e ou coñecementos entre mulleres e homes dun contorno dado cuxa medida é a hora de tempo. 2. Continuar a desenvolver programas de inserción laboral dirixidos a mulleres en situación de violencia de xénero coas entidades de iniciativa social e extender estes programas ás empresas e entidades locais de Galicia neste 2019. E terceiro, dar cumprimento e aplicar todas aquelas medidas incluídas no Pacto de Estado contra a violencia de xénero que afecten ao seu ámbito competencial. Bueno, eu creo que agora para seguir a mesma orden é mellor que a primeira intervención se faga no mesmo orden que se fixeron as mocións, portanto, que a primeira intervención sexa do Partido Socialista respecto, bueno, pues do resto das mocións, da defensa ou si hai algunha proposta de transacción de alguna das mocións presentadas polos outros grupos. Sí. É unha moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, apoiareina se o apoio non só a galegas uniones, senón se fai máis amplio a todo o resto de colectivos feministas. Simplemente ampliar o resto de colectivos feministas. E con respecto ao Partido Popular, hai algunha proposta? Sí, Vale. A prédica é aceptable, pero o último esfarelado. Instan ao Goberno de España a aprobar unha lei de igualdade salarial, outra de conciliación e a cumprir o pacto contra a violencia de xénero. E isto, por que non o fixeron vostedes que levan 2 anos gobernando, a que dedicaron o seu tempo? A corrupción, a levar feixes de cartos para o estranxeiro, a amañar contratos públicos, a defraudar a facenda pública e a gañar eleccións con recursos impropios e a competir de xeito desigual. Andiveron pa aquí e pa allá. Vergonzoso. Vostedes están hipotecados para facer calquera tipo de plantexamento en materia de igualdade. Adíquense a cimentar as relacións coa extrema dereita deste país que quere dinamitar a igualdade. O espello está en Andalucía. Van da man dun partido misóxino, xenófobo e transfóbico. O PSOE xa presentou no Congreso a lei para garantir a igualdade de trato de oportunidades entre mulleres e homes no emprego, en a ocupación. Estáse tramitando. Veremos o que votan. Veremos se Vox os deixa votar favorablemente. Agora vostedes teñen de consultar a Vox. No que atinxe o Pacto de Estado contra a violencia machista, o PP tiña pensado orzamentar 80 millóns de euros. Pola presión dos grupos, a partida incrementouse de que aos 200 millóns de euros que era comprometido no pacto e que o PP non estaba disposto a respetar. Nos orzamentos do Goberno da Dignidade, esa partida tiña un incremento de 20 millóns de euros que vostedes, cos seus socios, tumbaron. Esta é a realidade dos feitos. Bloquearon os presupostos máis sociais da década despois de 7 anos de injusticia social, austeridade, recortes do estado de benestar. Vostedes apostaron polas desigualdades e pola falla de oportunidades. As medidas que propoñen para instar aos seus colegas da Xunta de Galicia son intrascendentes e algunhas escandalosas, como a de dar incentivos ás mulleres inmigrantes en edade fértil. O PP non pode dar leccións de nada, menos de igualdade, logo das sociedades políticas constituídas coa ultradereita. Xa lles anuncio que a vicepresidenta comprometeuse nas vindeiras semanas a presentar un real decreto de igualdade laboral entre homes e mulleres. Ademais, está aprobada a lei de mellora da pensión de orfandade para fillas e fillos de víctimas de violencia de xénero e outras formas de violencia contra a muller, pondo así fin a situacións de intolerable abandono. Por todo isto, insto que o meu voto vai ser... Adianto que o meu voto, perdón, vai ser non a moción do Partido Popular. Seguinte intervención, para defender as posicións que temos con respecto ás mocións, ten a palabra o Grupo Municipal do Benega. Ben, por parte da moción do Partido Socialista, facer un pequeno comentario con respecto aos orzamentos que siguen a ser mínimos. A pesar dese pacto de Estado, os orzamentos, nos como Concello seguimos a ter 1.700 euros desos orzamentos, nada máis, anuales. Despois estamos de acordo en a maior parte da moción. No punto número 1, donde falas dos sindicatos mayoritarios, nos queremos decir que queremos sumar en ese punto que o sindicato mayoritario de Galiza é a CIGA, e a convocatoria da folga en Galiza está feita pola CIGA, pola Confederación Intersindical Galega, e os manifestacións e actos que se fagan ese día están convocados por Galegas 8M. Vale? Entón, gustaríanos que poder incluir eso no punto número 1 da moción de hoxe. No punto número 4, o plan de igualdade para traballadores do Concello, o Concello de Allariz ten un plan de igualdade revisado no 2018, no que ese plan de igualdade evidentemente
e está aberto a toda a veciñanza, donde evidentemente están incluídos os traballadores e traballadoras deste concello. Entón, bueno, nos comprometemos a facer un seguimento de dito plan, pero que poder rectificar no sentido de que o concello xa ten un plan de igualdade. Con respecto á moción do PP, no punto número 1 do concello insta a Xunta de Galicia solamente, bueno, unha cousa que sería a retirada deste párrafo dos bancos de tempo, e por un motivo moi sincero. Pensamos que esos servicios de acompañamento, esos servicios non se poden derivar a un simple voluntariado, sino que ten que ser a administración a que se faga cargo de esos servicios. Sería como relegar os servicios sociales favorecendo un voluntariado que incidiría na desigualdade, porque sería un traballo precario, donde non se cobraría nada. A ver, estamos de acordo moitas veces con o traballo do voluntariado, pero hai casos no que non. Neste en concreto, cando falamos de igualdade, tenemos que falar de igualdade en todos os sentidos, e tamén no traballo, e o traballo ten que ser sempre remunerado. Entón sería retirar ese punto e votaríamos tamén a favor da moción. Pola nosa parte non hai máis. Por parte do Grupo Popular? Pola nosa banda, nos non temos ningún problema en que se retire esa parte. Non entendemos de a mesma maneira, pero probablemente sea simplemente unha forma de expresalo ou de entenderlo dos distintos grupos. Nunca se pretende, neste caso, falar de os bancos de tempo de traballos encubertos, ni moito menos. Sabemos que conocemos como funcionan os bancos de tempo en outras cuestións, pero, bueno, tampouco é un tema tan trascendental como para non poder chegar a un acordo. Para nós, por o resto, se se incorpora tal cual, por favor, coa moción presentada polo BNG. Respecto á moción do Partido Socialista, nós non somos sectarios e non estamos aquí para ver non sei cuántos improperios se poideron escoitar en menos de 2 minutos, pero sí vamos a apoiar a parte da moción do Grupo Socialista, precisamente por eso, porque é un tema de igualdade. E cos temas de igualdade, cos temas de muller, cos temas que son razonables, creo que, igual que apelamos todos a un gran pacto de Estado para a nación, é importante apelar tamén ao sentido común e a manter o tono das forzas políticas en calquera ámbito, e recordarle á portavoz socialista que estamos no ámbito de Allariz, e que non é agradable, seguramente a usted tampouco lle sería agradable, que nos a vostede lle recrimináramos, como lle vou a recordar neste momento, e espero que sea por última vez, as actuacións execrables que tamén serán dentro do seu partido. Entonces, antes de seguir con este tema, lle vou a decir que cando o PSOE se dá comilonas, se traduce en axencia gastronómica, que cando Sánchez colle un helicóptero e se vai a un concerto e abordado o seu cuñado, é axenda cultural, que cando se gastan 31.000 euros en prostitutas é a xenda de xénero, e que cando enchufan a toda a familia directa e colateral é a xenda de empleo. Eso e así hasta o infinito. Isto é o que vimos e vivimos co goberno de Sánchez. Pero tamén temos oído e nos temos avergonzado todos os españoles que as palabras que todos oímos da ministra Delgado, que son dunha gravedade tal que a súa destitución debería haber sido fulminante. Pero claro, Sánchez nese momento tiña que soster os seus acólitos e estaba quedando sin ministrables. Non vou mencionar os insultos ao seu compañeiro, tanto na carreira judicial como agora no goberno, porque iso sería para outra moción, pero si vou a recordar as palabras nas que mostran o seu desprecio absoluto pola calidade do traballo femenino, dicindo que non quiere un tribunal de mujeres. Continúa asegurando que es máis fácil que un tío babé que unha tía babé, e añadiendo que es que vosotros enseguida entráis al trapo. Esas son las mujeres progresistas, socialistas, que pretenden darnos a todas lecciones de igualdad de las que no vamos a admitir ni la mínima.
El alcalde de Valladolid tampoco se quedó corto. Óscar Puente es muy amigo de las meteduras de pata verbales, pero hoy quiero mencionar una en la que menosprecia las capacidades de una compañera de consistorio por haber sido dependiente en una tienda. Debe ser más de categoría en el PSOE tener un doctorado plagiado. El silencio absoluto tras la detención de uno, quizás el mayor depredador sexual de menores de España, caso espeluznante por la gravedad de los hechos, y porque el delincuente se trataba de ellos, estoy hablando del presidente de las Juventudes del PSOE de Elche. El PSOE indultó a una manada de 4 hombres en el 2001 que violó a un chico de 18 años. Le condenaron a 12 años y le soltaron cuando habían cumplido tan solo 5 meses. Para ustedes hay víctimas de primera categoría y luego están las demás. Y en estos casos y otros que no vamos a mencionar, demuestran que son completamente inaceptables con sus palabras y también con los hechos, ya no digamos gobernando. Hay gente que habla del PSOE antiguo con nostalgia. Yo desde aquí digo que no me importa que desaparezca. En lo único en que son expertos es en celebrar fracasos que son los desechos de la política española y por lo que se está viendo también del resto del mundo. Bueno, pues por facer así un resumen das propostas para poder proceder a votación, a moción do Partido Socialista quedaría entonces, digo, para que podamos ir procedendo ás votacións, no punto número 1, donde dice todos os grupos municipais sumamos a iniciativa do movimento feminista e os sindicatos maioritarios UGT e Comisións Obreras, aí engadiríase tamén o sindicato mayoritario en Galicia e Comisións CIGA, de convocatoria de folga, no paros do día 8 de marzo, como sigue a reacción. No punto número 4, donde se dice todos os grupos municipais instan a elaboración e presentación, aí a nosa proposta entonces para completarse a redacción sería que todos os grupos municipais instan ao seguimento do Plan de Igualdade de 2018 do Concello de Valladolid, elaborado aquí, por tanto, quedaría eliminado de específico para os traballadores e traballadoras, e en vez de elaboración sería o seguimento. No que ten que ver ca proposta, ca moción presentada polo Partido Popular, quedaría únicamente desde impulsar os bancos de tempo, que quedaría eliminado. Eu creo que efectivamente que nós non renegamos e efectivamente nós temos algún programa en igualdade como do Las Auroras e demais que fai acompañamento, pero é verdad que é un tema no que hai moito debate tamén e moita polémica tamén en moitas ocasións por eso, porque moitas veces falando de igualdade, ao final acabamos caendo moitas veces en utilización de voluntariado, e moitas veces tamén é femenino, para traballos que deberían ser técnicos. Entón eu entendo que efectivamente estamos falando mellor de cousas diferentes, pero bueno, a nosa proposta sería de eliminarla para que non haxa ninguna dúbida con respecto a eso. E entonces a moción se presentaría a eliminación desas líneas, e non sei se con respecto á moción do BNG por parte do Grupo Socialista se nos facía a incorporación para que incorporáramos o resto de colectivos feministas, que estamos de acordo que efectivamente non está solo convocado e tal por Galegas 8M, sino que hai máis colectivos feministas, entonces de engadir aí despois de Galegas 8M e o resto de colectivos feministas a convocatoria da manifestación. E entonces con estos cambios sometemos entonces a votación para seguir ca mesma orden e non alterar máis aquí os procesos para o secretario municipal, procedemos tamén a votación pola mesma orden que fixemos para o debate. Entonces, votos a favor con estas modificacións da moción presentada polo Partido Socialista, apróbase por unanimidade. Votos a favor da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego, votos a favor, apróbase por unanimidade. E agora votos a favor da moción presentada polo Grupo Municipal Popular con esa modificación, votos a favor, votos en contra, apróbase coa votación do Grupo Municipal do Enega, a votos a favor do Grupo Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Seguimos entonces coas mocións que están presentadas no punto número 7, en este caso xa a moción do partido que presidirá a PSOE, do Partido Socialista, sobre a renovación e actualización dos folletos informativos do Concello de Allariz. Con o noso pasado, presente e futuro por conquistar, temos un orgullo de povo. Allariz o ten todo: pedra, auga, natureza e xentes. Vivimos nun concello fermoso que desfruta os propios e alleos.
Para que esta realidade poida manter e subsistir, é a nosa responsabilidade cuidala, mimala e difundila. Ninguén pode negar nin discutir as posibilidades que no eido turístico e de lecer ten o noso municipio, nin o que en termos económicos representa na nosa economía local. Somos un municipio singularmente turístico, con independencia do que digan os decretos administrativos. Unha das ferramentas máis importantes de promoción turística que constituen a primeira porta de achegamento á nosa realidade local son os diferentes folletos informativos e turísticos que o Concello pon a disposición da veciñanza e dos visitantes que queren descubrir ou profundar na nosa historia e na nosa cultura, ou no noso xeito de vivir. A realidade actual neste eido é incompatible cun Concello acolledor e que depende en gran medida a súa economía local dos que nos visitan, compran ou consumen na vila. A pura realidade é que os folletos informativos que na actualidade están a disposición dos potenciais visitantes están absolutamente desfasados e desactualizados. Dende a páxina web municipal, a primeira venta aberta ao mundo, temos acceso aos seguintes folletos actualizados no ano 2010. Folleto de patrimonio, museos, viaxar con nenos, natureza, fábrica de curtidos, festas e feiras, gastronomía e comercio. A guía completa de turismo foi editada no ano 2008. A guía da Reserva da Biosfera tamén se supón con bastantes anos, aínda que non consta a data de impresión no epígrafe do depósito legal. Aquí podemos ver, sacado da página web, como casi todos son do 2010. O dossier para a organización de eventos se me confeccionado no ano 2008 e a guía da Asociación de Turismo e Hostelería é do ano 2009. Así non se debe nin se pode. Hai que renovar, actualizar e modernizar a forma de dar a coñecer o noso Concello. Por todo, cando queda exposto, vimos a propor o Pleno da Corporación de Allariz a adopción do seguinte acordo. O Pleno de Allariz insta ao equipo de Goberno Municipal a proceder á renovación e actualización urxente de todos os medios e soportes publicitarios que serven para difundir as potencialidades e riquezas que no eido da promoción turística e de lecer ten o noso Concello. Ben, por parte do Grupo Municipal do Benidorm temos dúas aclaracións con respecto a esta moción. A primeira delas é que todos os folletos do Concello que están na Oficina de Información están actualizados, e procedes a súa actualización cada ano sempre antes de Semana Santa. Si é verdad que o que está na página web non está actualizado, e, polo tanto, ainda que o Concello ven renovando os folletos todos os anos, e, como decía, e sobre todo, e facendo tiradas pequenas, porque na hostelería suele haber cambios e que, por lo tanto, eso obliga que para ter os folletos actualizados ou para incluir cambios que podan existir se fagan sempre antes de Semana Santa da edición dos folletos que normalmente se presentan, como decía, antes da Semana Santa, se faga esa actualización dos folletos e, por lo tanto, os folletos que temos ahora mismo a disposición na Oficina de Información non se corresponden con esos folletos, teñen unha estructura diferente, incluso unha agrupación diferente, porque algúns deles funcionaba ben e, por lo tanto, como de patrimonio e, por lo tanto, continuou facéndose ainda que reformado, e outros decaíron e outros están agrupados. E, por lo tanto, eses non son os folletos que efectivamente nos temos a disposición na Oficina de Información dos Turistas. E, por lo tanto, aí vai a segunda cuestión, efectivamente, sí que na página web non está actualizada, é evidente que non é así, non está actualizada, e, de feito, bueno, así de forma anecdótica, direi que teño unha entrevista mañá e que hoxe, informándose a emisora de radio que vai a facer a entrevista, decía que si figuraba como alcalde Francisco García, efectivamente, estou casi encantada de chamalo para derivar a entrevista e que a fixera él, non? Bromas a parte, efectivamente non está actualizada, é verdad que está xa a nova web feita, de feito estábamos pensando na posibilidade de presentar a semana que ven a web, porque, bueno, para non, como a Semana Santa e cos convocatorias de eleccións, para non interferir con nada, posiblemente adiantemos a presentación desa web de turismo, e, bueno, miraremos se a semana que ven o facemos ou non, e, por lo tanto, bueno, que a presentación desa nova web de turismo, lógicamente, tamén esa parte que ten que ver cos PDFs que están ali, de folletos e demais, a quedaría tamén actualizada, incluídas as novedades tamén que vai a presentar esa nova web. Por lo tanto, bueno, nós non temos ningún problema no que ten que ver coa aprobación da moción, porque en realidade no que ten que ver cos folletos físicos está realizado cada ano, e no que ten que ver ca web, pois en principio presentaremos a semana que ven, e, por lo tanto, non temos nada que decir. Por orden, por parte do Partido Popular. Un dos problemas que teñen precisamente moitas páxinas web, folletos informativos dos concellos,
e que cando se elaboran, pois elaboranse con moito entusiasmo, con moitas ganas, e despois quedanse desfasados ao tempo. E precisamente un dos lugares en que pasa máis é precisamente en as páxinas web. É triste recorrer moitas páxinas web de moitos concellos nos que se ve que a información, pois, o mellor, elaborase un determinado ano e despois vas e sigue anclada en ese ano. Allariz, efectivamente, ten un atractivo cultural e turístico incuestionable. Está en a nosa man manter intacto o interese dos veciños nas persoas que nos visitan e que xa nos coñecen, e tamén despertar o interés de aquelas persoas que todavía non nos coñecen, que non coñecen o municipio de Lérida. É unha das formas de potenciar e contribuir ao turismo cultural, comercial ou de ocio e manter precisamente actualizada a información en a nosa página web, co que estamos de acordo, ainda que efectivamente en os folletos de papel pues, está máis actualizada a información. De todas formas, nós somos dos que pensamos que aquí estamos para defender os intereses de todos os americanos, de todos, non só os dunha parte. Cada un ten unha súa forma de pensar e debe respetar a forma de pensar dos demais. Dicía Jefferson que a democracia consiste en pensar que os demais poden ter razón máis da mitad das veces. Aqueles que pensan que os demais nunca teñen razón non son verdadeiros demócratas. Non, sigo, perdón. Nós tamén pensamos que as mocións que se presentan, se son constructivas, que se deben apoiar e que debemos apoiarlas independentemente de quen as presente. Temos precisamente a triste experiencia de ver que mocións presentadas por o Grupo Municipal do Partido Popular non son apoiadas precisamente por o feito de ser presentadas por o Partido Popular, como acabamos de ver na moción precisamente en a moción anterior. Tamén creemos que, independentemente da posición política, debes mantener a cordialidade nas relacións personais. Debémoslo a todos os americanos como representantes de todos eles e debémoslo a nós mesmos. Entonces, co que estou dicindo, pero continuarei, xa anuncio por adiantado que vamos votar favorablemente a moción presentada por o Partido Socialista. A pesar de que a portavoz socialista a veces confunde a súa posición neste Concello. A veces é como se estuvera un grupo de goberno e fai oposición ao principal grupo de oposición. A veces a portavoz socialista debe pensar que está no Parlamento de Madrid e está falando para temas de carácter nacional que non teñen nada que ver ca política local. Vamos a votar a favor, a pesar de que moitas veces a portavoz socialista parece unha concelleira máis do grupo de goberno do BNG e que vai máis alá do que o propio grupo municipal do BNG defende. A pesar do sectarismo notorio da portavoz socialista, vamos a votar a favor. Ese sectarismo notorio acabase de ver, evidentemente, en a moción anterior. Pois nós vamos a votar esa moción presentada polo Partido Socialista a pesar dese sectarismo notorio da portavoz socialista en relación co Grupo Municipal do Partido Popular. É evidente, non? E tamén vamos a votar a favor a pesar da estulticia co que actúa en moitas ocasións a portavoz socialista. Votaremos a favor por consiguiente desa moción. Bueno, eu solo dúas cuestións. Vamos a ver, non deberíamos utilizar unhas mocións para volver atrás sobre outras e, por lo tanto, se estamos utilizando unhas mocións, en este caso, como se trata da actualización dos folletos informativos para volver atrás sobre estas cuestións, ao final, bueno, pues vamos a facer xusto o contrario do que quedamos na xunta de portavoces e de non alongar o debate máis do necesario e, por tanto, ter o mínimo de concisión, non en isto. Por tanto, eu rogaría que non utilicemos as mocións para isto. Solo unha cuestión, que non comentei antes, efectivamente, nos temos primado máis as redes sociales e, por tanto, abandonado máis a página web. Espero que, efectivamente, quede solventado xa e que podamos presentar. En todo caso, está anunciado o voto a favor de todos os grupos municipais, por lo tanto, por feito que podemos proceder entonces a votación da moción. Votos a favor da moción presentada polo Partido Socialista. Ben, aprobase por unanimidade de todos os grupos municipais. Ben, non hai ninguna pregunta presentada por escrito. Non sei se hai alguna que se queira formular de forma oral, por tanto, procedemos. Partido Popular. Foi unos días que vostedes, que se fixo por parte da plantilla de obras do Concello, se construíron unhas badéns na Rúa Larico
Eses badéns están provocando numerosas queixas por parte dos veciños e usuarios desa zona. Mesmo, bueno, todos os que por ali pasamos podemos comprobar que, francamente, si son complexos e mesmo que algúns coches pegan abaixo cando están pasando. Entonces a pregunta é se xa tenen previsto arreglalo, porque, bueno, tampouco sabemos se cumplen ca normativa vixente por este tipo de badéns ou si xa está previsto arreglalo antes de que suceda un desperfecto ou algo peor. Queríamos saber, bueno, como estaba ese tema. Sí, efectivamente, ali fixeronse uns badéns que se fixeron co mismo cuadradillo que ten a urbanización, fixeronse con ese tipo de pavimento, precisamente para que non desentonara co que ten que ver con aquela urbanización, e fixeronse a petición de todas as comunidades de propietarios desos edificios que tiñan un problema aí dunha velocidade moi elevada en ese tramo. Efectivamente, que o feito de facelo co propio cuadradillo da urbanización, o que resultou e que ao final efectivamente quedarán excesivamente elevados. Non tanto pola normativa que poda existir, que en ser tramos que van a quedar todos reducidos a 30 km por hora en zona urbana, podría haber incluso marxe para algún centímetro máis, pero é verdad que están altos e que, por lo tanto, ahora mismo pasar a 30 km por hora, que sería a velocidade máxima que se podría pasar, pues bueno, resulta complicado, incluso resulta complicado pasar a menos velocidade dos 30 km hora, ¿no? E que, por lo tanto, bueno, pues xa a Brigada o ten previsto para a semana que ven proceder á reforma desos badéns para baixar a altura que teñen e que fixada en 4 centímetros, pero, bueno, 3,5 centímetros, e, por lo tanto, bueno, pues quedaría solventado xa o tema. Nós sí que somos da idea, igual que as comunidades de propietarios que presentaron a solicitude para que se fixeran de que efectivamente é necesario facelo ali, porque ali temos tido situacións, bueno, pues que algúns incluso ten acabado dentro da propia rotonda pola velocidade que se ten circulado por ali. Entón, que para garantizar a seguridade viaria ali, a seguridade de todos e de todas, é necesario que existan e, por lo tanto, por eso accedimos a facelos. Pero, bueno, sí que é verdad que hai que proceder a rectificarlos e que, por lo tanto, cando algo sale mal e non estaba previsto, eu creo que o que hai que facer é recoñecelo, rectificalo, subsanalo e facelos ca altura de 3,5 centímetros que está previsto facer agora e que, bueno, que se procederá a semana que ven. Sí, bueno, por outra banda, vimos como tristemente días atrás durante o temporal, xa comentamos isto tamén na Xunta de Portavoces, bueno, ou non sei se encontrou outro momento, bueno, a riada por a cantidade de depósitos de ramas e demais de arrastre que se produxe no río, arrastrou levou por diante a citada ponte, a ponte do Briñal, moi utilizada por moitísimos abadicanos que camiñamos facendo, digamos, ese circuito por allá. Vimos tamén na prensa que xa, bueno, parece que había un compromiso entre Concello e Confederación para levantar a ponte, como é lógico e normal, pero queríamos preguntar para cando empezarán as obras e se temos previsión de que estén feitas antes da Semana Santa, que sea un aluvión de visitantes importantes que se utilice esa zona para camiñar, ou se teñen alguna fecha prevista ou comprometida xunto con a Confederación para levar a cabo esa preparación. Bueno, pues a verdade é que nós tuvemos dentro do grupo de goberno unha sensación entre disgusto e un malestar importante. Un malestar importante porque fora trasladado o presidente da Confederación Hidrográfica a situación na que estábamos, a ausencia que era necesaria cometer a limpeza do río, porque podía pasar, incluso alertamos concretamente do que podía suceder, e a Brigada Municipal desplazouse xusto o día seguinte da reunión que tuvemos co presidente da Confederación Hidrográfica a cortar algúns dos troncos que estaban en este casal, porque había un risco importante e, por lo tanto, sabíamos que eso podía pasar e así foi trasladado á Confederación Hidrográfica. Cando a Confederación Hidrográfica empezou a limpeza das marxes do río, a que tamén temos certas discrepancias polo escasa desa limpeza, procedeu a facer a limpeza deixando todo o acopio do que se estaba limpando xusto nas marxes do río, concretamente no Briñal. Volvimos a avisar a Confederación Hidrográfica de que non se debía facer acopio de todos esos residuos aí, porque o que facíamos era incrementar o problema en lugar de solucionarlo, que se aveciñaba unha crecida do río, que todo vaticinaba e se vía
que iba a crecer o río e que, por lo tanto, íbamos a ter un problema maior do que tiñamos antes, non? Por parte da Confederación Hidrográfica, pois non se fixo caso das advertencias e o día anterior a que esa crecida do río se levara por diante o pasal do Briñal, foi avisado tamén por parte das persoas que están agora co proxecto de agricultura ecolóxica no Briñal de que estaba a punto aquilo de suceder. Efectivamente, o día seguinte sucedeu e nos encontramos nesta situación que fai que, bueno, que o Briñal e o Cántigo ahora mismo estén comunicados e que, por lo tanto, a ruta circular que se viña facendo habitualmente non poda facerse agora. En contacto co presidente da Confederación Hidrográfica trasladamos isto e o que se nos asegurou por parte da Confederación Hidrográfica é que iban a cometer, é dicir, que en realidad, bueno, na prensa efectivamente aparecía como unha colaboración, nos estamos dispostos a colaboración que sexa necesario para facer, pero os costes vai asumiros a Confederación Hidrográfica, como non pode ser de outra forma, e que, por lo tanto, quedamos en que nos comunicaríamos en cuanto o caudal do río o permita que se poden facer as obras, coordinalo coa Confederación Hidrográfica para que proceda a levantar o pasal. Non é unha tarefa fácil, porque hai que chegar ali cunha grúa importante, non é como outras ocasións que era unha ou dúas pedras a que caíron, sino que estamos falando de casi toda a totalidade do pasal do Briñal e, por lo tanto, non vai a ser unha tarefa sinxela, pero que si que hai o compromiso por parte da Confederación de que en cuanto o caudal o permite, e iso non sabemos cando podrá ser, pois dependerá. Estos días efectivamente o río baixou, pero non permite o caudal que ainda se poda facer e entonces pois esperaremos, pero moito me temo que posiblemente hasta o verano sexa posible acometer unha obra se o caudal do río non baixa, cousa que tampouco é desexable para manter tamén o nivel de agua que necesitamos, non? Pero intentaremos que sexa o antes posible. No pleno último anterior, o Grupo Municipal do Partido Popular presentaron unha serie de preguntas en relación con a edificación na parcela de Cala da Chama. Daquela a alcaldesa dixéranos de que no Servicio de Urbanismo que se estaba preparando un informe en relación con iso que estaba prácticamente ultimado. Bueno, a data hoxe non temos todavía contestación a unha serie de preguntas que por outro lado son bastante sinceras. Entón, queríamos saber en que situación está o expediente, se existe expediente, se se abriu, bueno, e se nos poden contestar as preguntas que fixemos nesa... Sí, o informe da Oficina de Urbanismo está rematado. Eu non entendín que se nos pediría que déramos traslado do informe, quer dicir que... Non, pero bueno, tamén facemos unha serie de preguntas... Pero bueno, sí que o informe efectivamente está rematado e foi entregado á Secretaría para ver se era necesario ou non tamén a emisión dun informe por parte da Secretaría. Foi entregado, non sei se onte, se hoxe, ese informe en Secretaría, e entonces, bueno, pues esperaremos tamén a que faga o informe ao secretario. Visitamos o lugar outra vez, vimos ali as diferentes cuestións e, por lo tanto, bueno, pues eu creo que é mellor que faga tamén o secretario o informe que corresponde e se despois quere non temos ningún problema en convocar unha xunta de portavoces e dar a coñecer os dous informes. Preguntas entre nós máis. Por parte do Grupo Socialista, hai alguma pregunta? Sí. Primeiro, como antes non se me deu dereito a réplica, quero solicitar que non conste en acta o insulto vertido polo compañero do Grupo Popular cando dixo sobre a miña persoa estulticia, ignorancia, necedad ou estupidez de unha persona. Por lo tanto, pido que non conste en acta. Ben, con respecto ao... Non vamos a facer un debate sobre isto. Vamos a facer un debate sobre isto. As actas ahora son grabadas, non son visuales, como quedamos e como ten que ser, non se editan, e, por lo tanto, bueno, pues, o que vai haber é a grabación íntegra da sesión plenaria. Ben, con respecto aos lobos sin boche, no primeiro, na parcela situada... Logo estamos en preguntas. Preguntas sin boche, perdón. Na parcela situada ao carón da coñecida como Rotonda do Mato existía un piar que no cumio albergaba un niño de cebolla, unha especie protegida. Información que recibiu este grupo e que, como personalmente pudemos comprobar, este piar foi derribado, podendo constituir, como apuntan varios veciños, un delito contra o medio ambiente. De quen é propiedade na que está o niño? Coñecía a área de medio ambiente esta cuestión? De ser así, que actuacións se levaron a cabo por parte do Concello? Deuse parte o Seprona e a Xunta? En que situación está o AVE? Pois sí, de verdade que levamos todo un serial con libro das cegoñas desde o día 21 de xaneiro. Por ir por partes, a finca na que está é unha finca que é propiedade privada de dous irmáns que viven aquí en Allariz,
e que, por tanto, bueno, ainda que o Concello fai uso daquela parcela da nave que está ali instalada para guardar o camión do lixo, os camións do lixo, non é propiedade municipal, sino que nos deixan facer uso desa nave. Por tanto, estamos falando de unha propiedade privada. Nos tuvemos coñecemento o 21 de xaneiro de que o nido de cegonhas aparecerá no chan. Trasladámonos ali a primeira impresión do Concelleiro de Medio Ambiente que o nido caíra, que non houbera ninguna cuestión a maiores de que caíra, que por tanto ninguna intervención ali. Pero a finales desa mesma semana, tal e como detalla, bueno, pues, un informe que ten realizado o Concelleiro de Medio Ambiente, viuse ali un camión con un cestón traballando baixo a coberta das naves, non? Por lo tanto, bueno, pues procedeuse por parte da Policía Local e por parte desta área a personarse ali no lugar para analizar o tema e identificar aos operarios que estaban traballando ali e ver efectivamente o que estaba sucedendo. A cuestión é que, bueno, por parte da propiedade foi vendida a estructura da nave que está situada en esa finca, que lóxicamente teñen a capacidade legal de vender a estrutura da súa nave e que nos agradecemos tamén, en realidade, que se faga para poder acabar co feísmo da entrada aí, que era unha instalación provisional que se fixera aí para a construcción da autovía e que aínda seguía aí, non? E que polo coste que tiña, retirada de aí, non fora cometida ni por parte da empresa ni por parte dos propietarios e, por tanto, aínda estaba aí, non? E, por lo tanto, unha vez que nos enteramos, bueno, pues desta circunstancia que anteriormente por parte da familia se nos indicara que había un orden de derribo por parte da APU e que era a única cuestión que se nos comunica por eso, pero non a da venta desta estructura, como decía, da nave. Por lo tanto, bueno, pues queda paralizada esa desmontaxe da nave, se lle dice e se lle traslada aos operarios que están traballando ali e a propiedade que para facer ese traballo deben solicitar a licencia oportuna e, por tanto, que non poden chegar e sin solicitar a licencia proceder a eso e que, ademais, estamos falando aí de que hai unha especie protegida, como son esta parella de cigoñas que anidan todos os anos aquí, que, por lo tanto, que incluso solicitando a licencia había o problema a maiores de que existía aí ese nido, non? En isto, bueno, pues interven tamén o SEPRONA, interven tamén Medio Ambiente, tendo en conta que isto non é unha competencia municipal, que estamos falando de cegoñas e que, por tanto, que é unha competencia da Xunta de Galicia. Por parte da Xunta de Galicia e concretamente por parte da Consellería de Medio Ambiente, despois das xestións feitas polo Concelleiro de Medio Ambiente, indícasenos que des agora que xa non colocan niños e que non o fan porque é un risco o traballo en altura e que ten un coste económico elevado e que, por tanto, que eles xa non fan ese traballo a pesar de ser da súa competencia, non? Por lo tanto, bueno, pues nós o que facemos é pornos en contacto outra vez ca empresa que compra a instalación, cos propietarios da finca, co SEPRONA, co Medio Ambiente e todos, para ver de chegar a unha solución que no noso caso pasou por facer unha proposta de que nun poste de Cenosa, se non recordo mal, verdad? Que está abandonado ali, que se procedera aí a instalación do nido do niño e que, por lo tanto, bueno, pues que a empresa que está facendo a desmontaxe, que tiña as grúas, que colaborara a poder facer a instalación ali do niño e que os propietarios desas instalacións deran autorización para que na súa propiedade, nese coste, se pudera facelo. Eso procedeuse, fixose así, procedeuse a facer así, fixose, e ora que estamos é a espera de ver se as cegoñas ou non aceptan ese nido. Esa é a outra parte agora. Polo que nos explicaba tamén o grupo de Bernardo tamén, con todo este serial e esta telenovela que levamos vivido estes días, e que as cigoñas, aparte de ser unha parella para toda a vida, de ser parella para toda a vida, tamén manteñen o nido para toda a vida, o niño para toda a vida, e, por lo tanto, bueno, pues estamos a espera de ver se efectivamente aceptan o novo nido ou non o aceptan. Isto todo teríase solventado se, en lugar de facer as cousas así, en primeiro lugar, a empresa se hubiera presentado aquí, hubieran pedido a licencia oportuna, nos hubiéramos comunicado esta circunstancia e que, por lo tanto, que non era un momento adecuado para facer a desmontaxe agora, sino con anterioridade e que, por lo tanto, xa podría estar o niño colocado cando as cigoñas viñeran, nos teríamos aforrado todas estas telenovelas que levamos desde o 21 de xaneiro. Pero, bueno, ahora a circunstancia está solventado por esa vía e o que estamos a espera é, efectivamente, se aceptan o novo nido ou non o aceptan. Termina a quenda de preguntas, podemos pasar aos rogos ou... Sí, hai un rogo presentado por escrito
por parte do Partido Popular. Entonces, si procede a portavoz. Tal como presentamos no robo por escrito, poderon comprobar na fotografía que adxuntamos, a Alameda, que é un espacio moi reconhecido entre os nosos veciños e visitantes por ser un marque real dos nosos paseos polo Río Arroña, singular, que salvagarda a nosa historia ao longo dos anos, hoxe encontrase nun claro estado de abandono. Prova delo é o deterioro que sofre a barandilla que protexe o muro do río, polo que rogamos, para a maior brevedade posible, se repare a parte da barandilla deteriorada e en estado de peligrosidade e además se dé unha capa de pintura, se é posible, para evitar que a corrosión do óxido que ten actualmente siga afectando a estructura. Bueno, como se pode ver ali, efectivamente, hai un problema importante con esa barandilla. Nos estábamos procedendo á pintura desa barandilla e chegamos xusto hasta onde caiu a árbore que estropeou a barandilla. Entonces se pode observar agora que a pintura, que a renovación está chegando hasta ali, e cando chegou ali, a caída desa árbore que foi trasladada tamén á Confederación Hidrográfica na reunión, porque creo recordar que foi como 2 ou 3 días antes da reunión co presidente da Confederación, e mostramos tamén as imágenes do que estábamos dicindo que era necesario un horario de saneamento das márgenes do río, porque isto podía suceder en cualquier momento. Efectivamente, 2 días ou 3 días antes de que tuviéramos a reunión, uns días antes, sucedeu, e de feito, bueno, cando fomos a reunión xa se trasladou que estaba pasando isto, que estaba ocasionando desperfectos como estaba ocasionando, e que, por tanto, quedábamos por feito que tiñan que proceder a esa reparación. No caso de non facerse, meteremos nós a reparación deso para que non este así, pero bueno, pero confiamos en que efectivamente se proceda a reparación. Aí caiu o árbore dun tamaño significativo, que cruzou a Alameda prácticamente, e que no caso de encontrar a alguén aí hubiera sido un auténtico desastre, porque, bueno, no caso de caer para o lado do río tamén, porque hai piragüistas continuamente adestrando ali, pero no caso de cair para onde caiu, a máis un domingo como caiu, que hai tanta xente paseando, pois pode ser un problema importante. Tenemos que se subsane, senón tenemos que pasar a subsanarlo nós. Por parte do Grupo Socialista. Como puido saber este grupo, debido a que hai unha crecente comunidade na zona da estrada de Xunqueira situada ao pasar a primeira rotonda, segundo se sae ata a rotonda onde están os talleres, solicítase que para facilitar o paso dunha beira rúa a outra se dispoña un ou 2 pasos de peóns, xa que dentro do paso situado á altura do colexio non existe outro. A máis, nesta comunidade hai un bon número de nenos que venen do colexio que non poden cruzar, nin tampouco a hora de levar o lixo aos colectores existe un paso para cruzar. Ben, eso xa foi trasladado á Diputación Provincial, que é a propietaria titular desa estrada. Efectivamente, ali xa se nos ten trasladado por parte dos veciños, aí hai unha sinal que indica ademais un paso elevado, e por tanto por parte dos veciños ten trasladado que existe a sinal, pero non existe o paso, non? Nos o trasladamos tamén por parte da Diputación, que se nos contestou era que en realidade esa sinal está colocada aí para avisar de que existe un paso de cebra despois da rotonda. Que dice, bueno, a verdade é que con previsión e con antelación sí que se fixo, porque en realidad hai unha distancia ben importante desde onde está a señal hasta o paso de que está xusto na porta do colexio de primaria, non? Por tanto, sí que se trasladou, aí hai un cambio de rasante, un cambio que circulía que, bueno, que tenía que ser máis arriba onde se fai. A pesar de eso, e que estamos agora coa policía e con protección civil con este tema de toda a estrada de Xunqueira para os camiños escolares, para facer algúns cambios, nos vamos a seguir facendo a recomendación, e así se vai a facer na ruta que se vai a facer para repartir no colexio. Nos seguimos da recomendación de que os nenos que circulan desa urbanización por esa estrada o fagan pola beira rúa, que o están facendo habitualmente, porque no paso, en lugar de facer no paso de peóns novo, que no caso de que a Diputación accedera se faría aí, porque no paso de peóns que teñen seguindo por esa beira rúa teñen policía nas entradas e nas salidas dos colexios, e por tanto nos parece máis seguro que sigan facendo a mesma ruta que fan agora, que ir por outro lado e non por ese lado. Pois sí que efectivamente nos parece que ali sí que pode haber efectivamente eso, que están os colectores que están ali e que se pode facer. Nos reiteraremos a petición que temos feito á Diputación. O Camiño de Santiago, o seu paso polo termo municipal de Allariz, ten uns 20 km dende Piñeira de Arcos de Icavenda do Río. Dado o estado no que se atopa esta ruta importante para o desenvolvemento turístico do Concello, rogamos que por parte do Concello se realice un mapa das necesidades e de conservación e mantemento do Camiño de Santiago ao seu paso por terras alaricanas. O Consello da Xunta de Galicia, o pasado 14 de febreiro, aprobou unha partida de casi 13 millóns de euros para operacións de conservación integral no Camiño de Santiago, ao seu paso pola comunidade autónoma. Agardemos que algo nos toque.
Bueno, pues nós tamén acardamos que algo nos toque, porque desde o último Xacobeo hasta ahora non volvimos ter axudas para ni facer ese camiño, por tanto, parece que só van de Xacobeo en Xacobeo, non? Nos estamos ahora mismo con ese mapa, está facendo a Agrupación de Protección Civil, e en este caso, bueno, pues, unha persona en concreto está a sacos traballos ali sobre o terreo para facer ese mapa de todas as necesidades de limpieza, sobre todo, que pasaremos tamén a Xunta, pero bueno, a nós o que nos gustaría é que hubiera un compromiso por parte da Xunta de que as colaboracións que se xa non vayan a ser solo para o ano Xacobeo, sino que permitan tamén que os restos dos anos e os exercicios se podan seguir mantendo. Por lo tanto, si estamos de acordo porque estamos con este traballo xa. Para rematar, recordarlle a señora alcaldesa que o pasado día 11 de febreiro registrei unha solicitude de información en relación co uso de soportes publicitarios do Concello que non me foi contestada por escrito en tempo e forma. Ben, na Comisión de Facenda xa dimos a explicación, de todas formas non hai ningún problema. Pensaba en realidad traela para entregarlas en este pleno para que se pudiera gravar, pero repetiremos o lunes entonces por correo para que se poda ter. Non sei se hai alguna cuestión máis. Pois entonces non son as 9:29 minutos, non cumplimos os objetivos que nos marcamos de ir abreviando un pouco máis, pero en todo caso, se non hai máis cuestións que tratar, pues levantamos a sesión ás 9:29 minutos. Moitas grazas e a disfrutar do entroido.